Houbo unha vez unha guerra. Despois da guerra quedamos en casa. Non importa, dixo miña nai, temos un coche. Fomos vivir ao coche. Desde entón, vivir era viaxar. Tamén quedamos sin roupa. Mellor, dixo o meu pai, menos que lavar. Pañábamonos vestidos no río, despois deitábamonos ao sol a secar. Non había luz eléctrica e daquela os ruidos da noite daban moito máis medo. Dormíamos moi preto, os uns dos outros. A xente estaba triste, queimaran os libros da biblioteca. O chan estaba cheo de cristais. Tardamos pouco tempo en afacernos a camiñar entre vidro e cinzas. Un día alguén se puso a xogar. Outro día, unha nena que ninguén coñecía soltou unha gargallada. Despois, houbo moitas risas máis. Un cociñeiro xa vello sentou e empezou a falar de receitas. As súas palabras quitáronnos a fame, polo menos esa tarde. Ao caer o sol, os coches desexáronse boas noites coas bucinas. Era como se estivesen vivos. Estábamos vivos. Foi como unha festa. A festa do principio de algo.